Estamos en los derraderos minutos de esta segunda jornada preferente. 0-1 sigue ganando equipo de Porriño. El rematar ha sido un contra, pondríase con 6 puntos. En los postos de arriba la preferente. 2 jornadas de liga, serían 2 victorias, pero ainda falta más difícil aguantar estos últimos minutos, que ahora Casela está botando cara arriba. Creo que le queda por empate. Bueno, pues o Porriño pensar de Tero o marcador a favor, sigue tirando cara a gol. Eso da admirar en estos últimos minutos, nada de aguantar o resultado de 0-1. Cando un cancerbeiro demostra, ¿no? que sabe estar debaixo da portería, hasta non lle tiran dende lonxe, ¿no? No. Eso, claro. Iso é o que está a demostrar o Samu, ¿no? Sabe estar no sitio e mete medo, como dice o Araña Negra, que é o ruso. Sí, aquel que subió a final da Copa de la Selección España-Rusia y marcó aquel gol Marcelino de cabeza, casi picando césped. ¡Ay, qué bueno! Ahora estive atento Gabri, saiu cara ao encontro do dianteiro do Porriño Industrial. Estamos entrando na recta definitiva deste partido, segunda jornada da preferente. 0-1, un Porriño que está a piques de levarse os 3 puntos aquí da Gándara, do pequeno Maracaná, como é coñecido este campo do Caselas, clásico dos clásicos xa do fútbol galego da terceira, e agora en preferente. Abre pola banda esquerda, deixa ya o seu compañeiro, vai a ir por saque de portería, o que acaba de decir o colexiado do encontro. Bueno, está xa rematado o partido, Rivelino. Temos que decir que ahora, con máis ocasións tivo xe que foi o Porriño, non? O Caselas, mireña moi pouco xe, alguna ocasión na primeira mitad, pero nesta segunda mitad o Porriño pudo ampliar o marcador, Aparte chegaron máis frescos, Mírase que chegaron máis frescos, porque eu estou mirando un 11 do Caselas que son un entrenador cambio, inda que non tiña para cambiar, pero cambio, porque o tipo non se entera o que xogou o que colleu pelota ahora, leva toda a segunda parte mirando como xogan os demais. É un xogador así non pode ser. E debe ter que pode ter esta rapaz 20 anos. Se corre máis os vellos que el. Porque eu non sei como comer. Aí te has parado. Pode ser. O Coiro paseándose por diante da portería de Gabri unha vez máis, o Porriño aí gañando e seguindo buscando o segundo gol, Ahora na segunda parte superiores. Xa che cando marcou o Porriño xa se mirou que o Caselas me parece ben que iba solo se chegaba un gol de suerte. Pero como ten un portero bo e o Porriño está físicamente está mellor preparado, o Caselas xa creo que partido. Cando remate a temporada 2013-2014 xa tenemos un equipo feito aquí co amigo Riveliño. De momento na portería xa temos ben pechada. Sí, temos un porterazo. Máis mobilidade ao equipo. Están tocando mellor ahora, porque está tan... Sí, ahora o Porriño está facendo fixos xa dono do partido, Toca, mira os compañeiros. E non adan por dar, Ahora xa están correndo, están facendo rondos xa. Os do Caselas están rotiños, están xa desmoralizados. É como no boxeo xa entregou o partido. Estamos presidenta a decir se xa rematou ou non rematou, porque eu non sou colexiado. Ahora tendrá que descontar algo. Aquí non hai tabliña, entre eles falaránse. Non creo xa que quede 5 minutos, creo que menos xa. Eu creo que 5 minutos, Sí. Pois a falta desos 5 minutos, segundo Riveliño,
non debía de perder esta partida agora o Porriño, está no controlado, pero non é como empeza, senón como remata o partido. Son 90 minutos, serían 5:95, a ver. Sí, porque vímoslo contra o Elche Almería, no minuto 94 marcou o Elche o gol do empate. E o Bayern de Múnich contra o Chelsea, Martínez tamén o marcou no minuto 93 no fútbol. Se pode mostrar rápido aquí os adestradores a nosa posición. Debería estar acabando. David, que no le echa el suelo. ¡Vámonos! ¡Voy fuera! ¡Voy fuera! Que hoy le falta un club. ¡Aquí, hostia! ¿A dónde vas? ¡Vale! Eso no me queda, ahora no me importa que no paso por el por la opinión de debe 25 euros. Árbitro, macho, ¿qué? Tú no paras. Gañar as dúas primeiras jornadas e gañar os dous derbis aquí a Caselas e a Pontellas, iso parece que non, pero xa ten vostede un bo palmarés, Sí, a verdade é que sí, como che dicía na primeira resposta, quedan os 39, eu son desa mentalidade, se conseguimos os 39 pois en todas as jornadas posibles, pois mellor que mellor, e logo veremos a que facemos, non? Está claro que estou contento polos resultados, pero non así polo xogo, e o árbore non nos pode impedir ver o bosque, non? Temos moitas cousas que mellorar para ser moito máis competitivos e non dar facilidades ao rival como pasou hoxe, porque estaban advertidos e ainda así crearon-nos ocasións que nunca nos tiveron que crear, non? Entonces eu sou bastante exixente con todo o mundo, cos meus xogadores, co meu corpo técnico, incluso co trío arbitral. Eu fago moitos kilómetros para vir a Porriño entrenar, fago moitas horas extras fora da miña vida, perdo do meu tempo de ocio para vir aquí e estar constantemente pendente, non quero que ninguén se me despiste, que todo o mundo este na mesma intensidade polo menos do que estou eu, non? Porque vivo o fútbol como calquer rapaz e así quero que o fagan os demais, non? Cambiou moito, non? Os adestramentos dos xogadores do Porriño, dende que xogou vostede, non? Con Losada había máis que un día de descanso, non? Outro día escoiteno aí no vestuario, non? Arengando ya máis de un, non? Que había que adestrar casi toda a semana. Que días adestra o Porriño da man de Marín agora? Bueno, fixemos toda a pretemporada 4 sesións semanais máis partidos, en torno a 1-2 máis por semana, es decir, prácticamente toda a semana, e agora estamos nun período de asimilación do traballo feito anteriormente, estamos en semanas de 3 días máis partido, pero bueno, se hai que facer 5, fanse 5, se hai que vir o sábado mañán, vense a sábado mañán, e o que non queira que non veña máis, non veña ese día e non veña máis, punto. Isto é así. É difícil, casi con todo hoxe en día, non? Levalos o camiño de un. Sí, é complicado, é a verdade que a xuventude no fútbol, compárome conmigo cando xogaba, non? Ali en Pontevedra,
son diferentes, non? Pero eu a verdade é que no 90% dos rapaces que teño son moi similares a eso de como éramos nós, non? Hai algún que se me escapa un pouquiño e tal, pero penso que pouco a pouco faremoslo entrar en vereda e que sepa non vir ao sagar a pelota, porque eso pode facelo un neno de 5 anos, sino saber interpretar o xogo e saber tomar as decisións correctas, ou por menos tentalo, porque eso é xogar o fútbol. Xogar o fútbol é saber interpretar o xogo, saber dar unha axuda, saber tanto ofensiva como defensiva, saber colocarse, interpretar o xogo e non vir a xogar a pelota, que eso é o gran error que se comete moito no fútbol base. Os adestradores de fútbol base enseñan moitas cousas de pelotiña pa aquí, pelotiña pa lá, pero a táctica tamén é un aspecto moi importante, a interpretación do xogo é o fundamental. Pues enhorabuena por los resultados. 6 puntos para por inicial. Están las verbas de Mariño. Veña. Gracias, hasta logo, chao.